Pois agora, nesta obra de teatro, os alumnos de segundo ciclo aparecen todos, pero dun xeito especial. Atendede a esta nova versión. Un forte aplauso. Érase que era unha nena que molleda cheo de paseo. Moi querida encamiñou da casa de unha fermosa rapaza que vivía cunha bruxa. O seu nome era Puchina, o seu apelido Amarelina. Vivía ca súa nai nunha pequena chabola. De súpeto atopou un lobo, que non era feo, máis ben un pouco inocente e tamén traste. Para onde vas, lobo? Que xa pronto escurece e os cans poden morderte. Estou aburrido, e ninguén que me quera falar. Si ti és a miña amiga, é obrigado a xesto colar. Pero, ti non te quitarame para despois comerme? Non, eu só quero ter unha amiga. Pois vale, queres ir comigo? Onde vas? A casa da tua boiña? Non, primeiro vou a casa da bruxa que me vai dar moitas lamentadas e me deixa xogar con Hansel e Gretel. E despois vou buscar a Cinzenta que está aburrida no seu cuarto vendo películas de vídeo. Pois imos. Sen moito deterse, no bosque saber. Iso que se ven hoxe e a casita de chocolate? Sí, anda, mira que cacho como de bruxa que pito nese carro. Está quedando moi fermoso. Pinocho, de pó de laranxo, como estás hoxe? Hola, Capuchina. Moi ben, se que se remataron un bocado. Queres xogar o eco? Eu tamén podo. Sí, só todos que verán. Moi forte. Pinocho,